A cita presentada no Concello da Pobra terá lugar este próximo sábado. A regata, a primeira bandeira de bateis Concello da Pobra do Caramiñal para categorías masculina e feminina, arrancará ás 4 da tarde, na enseada do Porto Comercial da localidade. Contarase coa participación de 14 clubs da Liga Territorial Norte, as provincias da Coruña e Lugo, con aproximadamente 100 tripulacións sumando todas as categorías en competición. Esperamos a asistencia polo que ven sendo normal nas últimas regatas de 14 clubs que pondrán a competir entre 90 e 100 tripulacións nas diferentes categorías, 5 masculinas e 5 femininas. Ao mellor xúntense máis equipos, xa que as categorías absolutas esperan as últimas regatas da Liga para entrar en competición, porque están preparando un pouco máis concienzudamente a traíña, non? Dende o Concello Pobrense aplauden este tipo de probas, coas que colaboran de moi bo grao. E agradecemos ao Club de Remo pois esa disposición que ten a organizar tantas regatas no noso Concello. É un club exemplar nese sentido e tamén moitos outros, pero nese é verdad que é increíble a capacidade que teñen de organizar sempre dunha forma exemplar, a verdade, co que se ve a veces por aí en outros campos de regata, pois hai que decir que o noso club o fai perfectamente. A da Pobra é a 9ª regata da tempada e sirve de preparación ás diferentes tripulacións de cara aos campeonatos importantes a disputar a partir do mes de abril. Os clubs vencedores das dúas bandeiras sairán da suma de puntos conseguidos polas diferentes categorías, segundo o criterio establecido pola organización. Que van ser dúas bandeiras a falta de unha, porque normalmente só se fai unha. Nós propusemos ao Concello facer unha bandeira porque, bueno, a parte das medallas que se dan aos 3 primeiros de cada categoría, pois é bonito que todo un club, pois o que teña máis participantes en cada categoría, o que teña pois os mellores equipos, pois ten a posibilidade de levarse esa bandeira. Pero desta vez foi unha das únicas veces en Galicia que se fixo, bueno, se ten feito, pero normalmente só se fai unha en xeral, pero esta vez vamos a diferenciar os xéneros, a categoría masculina e femenina, así que 2 clubs, ou un, pero seguramente sean 2, poderán levarse pois unha bandeira cada un.